Bo día, atopámonos na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, coñecida como EVEGA, sita en Ribadumia, onde o alumnado do ciclo superior de vitivinicultura do IES Ramón Cabanillas realiza a parte práctica do ciclo. Como podemos ver nas imaxes, comezamos coa primeira fase da vendima. Como se chama onde depositan estas uvas? É a tolva de recepción, desde onde a uva vai caendo ata a prensa. A uva que imos a prensar é uventeira. Isto quere dicir que vai sen despalillar. Entón hai que colocala de tal xeito que nos entre toda. Logo, a prensa funciona 2 horas e 20 minutos aproximadamente. O prensado consiste en que unha membrana que se vai hinchando con aire aplasta a uva cara ás paredes da prensa e ao mesmo tempo prodúcese o escorrido, a través dunhas canaletas do mosto que vai saindo. Como se ve na grabación, a prensa xira porque hai que soltar a pasta que se forma para volver a prensar. Isto faise en varios ciclos de prensado. E esta máquina que o que une ou conecta? Isto trátase dunha bomba que leva o mosto dende a bandexa da prensa ata o depósito onde se vai desfangar. Desfangar é o proceso de clarificación do mosto, é dicir, separar o mosto das partículas en suspensión. Unha vez finalizado o proceso de prensado, procedemos á limpeza de todo o material e utillaxe utilizado. A limpeza é fundamental nunha adega para previr posibles contaminacións ou incluso defectos no viño. Aquí podemos ver unhas cubas diferentes, xa que se tratan duns maceradores para a elaboración do viño tinto. Estes depósitos teñen unha forma cónica abaixo e van provistos dunha reixa, para evitar que se obstrúan cas pepitas ou cas peles coas que está fermentando o viño ou mosto, para facer despois o remontado. O que estamos vendo en pantalla é un proceso de aireación do viño tinto para evitar olores desagradables. Este proceso coñécese coa palabra francesa delestage. Así sería como se ve o sombreiro do mosto tinto en fermentación. Unha vez que consideramos, mediante cata dos viños en fermentación, que a maceración foi suficiente, hai que proceder ao descube do tinto. Esta prensa azul é máis grande que a que vimos antes, non? Sí, é unha prensa utilizada só para o prensado de tintos. Como ben dixen antes, imos a proceder ao descube do tinto. E este aparello entendo que marca os graus dos depósitos, non? Sí, este é un cadro de control de temperatura de cada depósito. Por exemplo, no depósito 22 podemos ver que a temperatura está a 17,7 grados centígrados. É un depósito de fermentación de branco. Diariamente debes anotar as temperaturas de cada depósito nunha ficha, na que ademais tamén se anota a densidade medida en ese mismo día. Todos os procesos polos que pasa o viño na súa elaboración quedan reflectidos nesa mesma ficha. Isto, na industria alimentaria, é o que se coñece como trazabilidade. E esta cuba, non sei se digo ben, é de tinto. Sí, dis ben, está che de viño tinto, e como a todas elas teñen unha sonda de temperatura. Un cataviños, en este caso, ten un aparello diferente, que é o buscador de fangos. En todo isto é fundamental o lavado dos depósitos, non si? Por suposto, unha vez concluído todo o proceso de elaboración, hai que deixar os depósitos limpos e listos para a próxima vendima. Para isto, fais un lavado máis a fondo con sosa, necesitando un equipo de limpeza, como se pode observar, que consta dunha bomba, mangueiras e unha tapa de lavado que contén unha alcachofa ou ducha, xa que a sosa é cáustica e pode provocar queimaduras. E que están a facer estes dous compañeiros? Están a coller unha mostra de viño para análise de diferentes parámetros.
Outra parte fundamental da adega é a cámara de frío, onde se meten diferentes elaboracións e microvinificacións. Por exemplo, un viño sen sulfuroso, elaboración dun rosado, elaboración de espumosos, en crianza polo menos 2 anos. Para estas microvinificacións que acabamos de ver, utilizamos unha prensa máis pequena, que funciona con auga en vez de con aire. A auga vai dentro do pneumático e o mosto sai pola reixa. A onde imos entrar? Que é o que temos aquí? Pois na sala de embotellado. Esta é unha elaboración especial, que como se pode ver, deixamos a uva pasificar. Neste caso, a variedade é albariño. Unha vez pasificada esta uva, pasa a prensa de auga, onde lle controlamos a presión e a densidade para sacar o viño doce. Pero isto xa é máis tradicional. De seguro que máis de un dos que nos está a ver fixo isto na casa. Seguro. Neste caso é unha elaboración especial. Un viño laranxa, que se elabora co método tradicional de pisado da uva. Que están a facer as compañeiras? Na Vega elaboramos un espumoso polo método ancestral. Toda esta montaxe que estamos a ver é para o embotellado do viño, que vai ser un espumoso. É un método moi manual, non está automatizado, por iso facemos control de volume coa marca de botella e usamos unha lanterna ou un móvil para ver mellor. Unha vez introducido o viño, pónselle primeiro un tapón de plástico que vai recoller todas as lías e despois unha chapa metálica, tipo coroa, que soporta a fermentación alcohólica que vai suceder dentro da botella. Isto, a súa vez, xera unha presión. E esta presión mídese cun afrómetro. Con todo o proceso rematado, tan só nos queda probar as distintas elaboracións. Para a ocasión, escollemos 3 viños brancos e 3 tintos, que serán catados por todo o alumnado do ciclo superior de vitivinicultura do IES Ramón Cabanillas. Ata a próxima! Este cantar da vendimia, este cantar vendimeiro, este cantar ben trouxeron os de Ribeiro. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Vendima, vendimadores na vendimia de teu pai. Vendimia, vendimadores na vendimia de meu pai. O viño vai na cabaza e o pan na cestiña vai.